Son usuarios da Asociación de Pensionistas El Enjambre de Chantada. En breve beneficiaránse de importantes melloras nas instalacións ás que acoden cada día para compartir actividades e compañía. Eso será posible grazas ao convenio polo que a Deputación investirá 14.000 euros nun novo sistema de refrixeración e aire acondicionado, un servizo moi necesario. Porque, como viron ainda ahora mesmo, están os radiadores postos, pero non chega o calor, como o local é moi grande, non chega o calor a nada, entonces que se pasa frío. E así, para que estar un pouquiño mellor, co aire acondicionado, despois podremos estar tanto no verão como no inverno, por no inverno, como o local é un pouquiño baixo, pois fai muchísimo calor. O deputado de Relacións Institucionais mantivo un encontro con membros da asociación, a única de pensionistas de Chantada, con máis de 200 usuarios. Que ten unha intensa actividade, que todos os días hai actividade aquí, merece da nosa axuda. Por que? Porque queremos que a xente embellezca activamente, que embellezca sociabilizando e que embellezca pois tamén tendo unha oportunidade para disfrutar e para seguir compartindo o seu tempo. Esta mellora forma parte da aposta da Deputación por actividades que dinamicen o rural, en este caso concreto, que melloren a calidade de vida das persoas maiores con actividades como as que organiza El Enjambre. Con ese compromiso que temos coas persoas que traballaron toda a vida e que hoxe merecen un agarimo para poder vivir e disfrutar da súa idade. Un compromiso moi especial por parte da Deputación cun colectivo tan importante na nosa provincia como os maiores. Un colectivo moi importante en Chantada, moi numeroso, como acontece na maior parte dos concellos do interior da nosa provincia e que nestes momentos están sendo tamén actualidade castigados con esa reivindicación que eles están facendo na rúa día a día polas súas pensións. Neste senso, Santos Ramos destacou que nos últimos 10 anos os maiores perderon en Galicia arredor do 17,5% do poder adquisitivo.